Radio Burela, 107.7 FM. Boas tardes, benvidos a Xogo Bonito, tempo de deporte aquí en Radio Burela, no 107.7 de FM. A competición comezou en 2018 con unha felicidade pois casi completa na pasada fin de semana para o Pescado Rubén Burela. O equipo femenino pois deu a boa noticia da tarde laranxa en Vista Alegre cunha rotunda victoria fronte ao Guadalcacín por 7-1. Mentres que o cuadro masculino pois obtivo un agridoce empate 3-3 contra o Valdepeñas nun encontro de máxima emoción e máxima intensidade no que os dous oponentes pois demostraron porque ocupan a zona alta da segunda división. No programa de hoxe de Xogo Bonito íbamos falar de fútbol sala cos adestradores dos dous equipos, con Juanma e máis con Julio Delgado, e tamén ímos falar cos nosos tres convidados de hoxe. Boa tarde a Néstor Vallenito. Boas. Boa tarde, Cristian Rivos Pitero. Boas. E boa tarde a Luis Miñete. Hola, boas tardes. Son os nosos convidados de hoxe a representación do Burela Pescado Rubén pois no Campeonato de España, na fase previo do Campeonato de España Sub-19 coa selección galega, unha selección galega pois que avanzou nese Campeonato de España e que xogará pois a fase final do mesmo. Tamén teremos espacio para o fútbol coa opinión de Abel Hijo sobre o partido da Sociedade Deportiva Burela, a victoria do Burela no campo das Valgas contra a Iberia por 1-2. Comezamos logo por fútbol sala, imos falar primeiro do equipo masculino, dese Pescado Rubén 3, Valdepeñas 3, os goles de Chus de penalti, de Renato e máis de Héctor Albadalejo, que debutou coa camisola laranxa con gol. Como dicíamos, partido de poder a poder, moi divertido para os afeccionados, entre dous candidatos ao ascenso de categoría. Intercambio de golpes no partido, primeiro adiantouse o cadro visitante, empatou Chus de penalti antes do final da primeira metade, e na segunda parte, por dúas veces, adiantouse o Burela sen poder conservar pois a vantaxe no marcador. Con este resultado, pois o Pescado Rubén ocupa a sexta praza, a 5 puntos do seu rival, do Valdepeñas, que de momento segue a marcar o ascenso directo e suma 32 puntos. Creo que podemos falar co adestrador do Burela Pescado Rubén, con Juanma. Boa tarde, Juanma. Hola, boas tardes. Bueno, partido de altísimo nivel, o visto en Vista Alegre. Que valoración faz do empate? A valoración é un punto importantísimo, un punto máis que na primeira volta a estas alturas, e sobre todo que viñamos dunha derrota na casa, que viñamos dun período sin competir, que o equipo tiña ganas, estaba mentalizado do que significaba ganar, do que significaba perder, pero sobre todo recuperamos a esencia, a alma do equipo, non en canto a mostrar cousas, transmitir cousas. Eu creo que o equipo tratou de ser ordenado, de xogar, de apostar por ter a iniciativa, de querer a pelota, de querer ganar. Eu quedome de forma global con esa victoria, non en canto a que non se refleja o mellor cos 3 puntos, pero reflejase o que queremos ser nesta liga, e reflejase ante un equipo pois que é o que marca un pouquiño o límite dos que están arriba, non? O equipo sí que foi can de enganchar ao público, non? Que estivo moi metido no encontro. É un pouquiño o espello para os vindeiros partidos na casa, o que fixestes o pasado sábado. Sí, eu creo que sí, que tamén hai que ter en conta que para que estos os equipos teñen que querer xogar os dous, non? É difícil ver un partido, como ben dicías, que agrade a xente cando un equipo especula e o outro construe, non? Entonces, cando os dous queren construir, cando os dous se queren tutear, eu creo que aí é máis factible que ocurra eso, non? É un pouquiño o que nos está pasando na casa, non? É ter que querer agradar, ter que ganar, un pouco a tranquilidade, non? A necesidade, bueno, son moitas circunstancias que hai que meter na valoración, pero creo que recuperamos eso e que é o camiño a seguir, pero bueno, hai moitos outros condicionantes que non dependen de nós, si depende de nós pois ter a identidade esa. Quizá un poquinho a mágoa do partido, pois adiantades vos por dúas veces na segunda metade, dura vos moi pouquiño esa vantaxe, non? Quizá un pouco pois o debe do equipo mellorar ese tipo de situacións, xestionar ese tipo de situacións. A ver, non é que, se analizas os goles, pois é o primeiro dunha primeira xogada, dunha segunda xogada, quero dicir, nunha recuperación en media cancha que queda o balón por ali, nos ganan dúas veces dúas segundas xogadas e aí queda. Despois, unha estrategia de banda, pois que hai que está ben defendida, pero van a que darlle mérito ao atacante, e despois dun penalti, que decir, o
o penalti son unhas maus dentro da área que poden pitar, non poden pitar, o pitaron, non é por un fallo de que o equipo queda desorganizado, de que un equipo ten un lado no xogo, non, ao contrario, pois son cousas puntuales que deciden partidos e puntos, non? Entón, nese sentido non lle pode reprochar nada aos xogadores, simplemente pois que foron capaces de poñerse por diante 2 veces e que encaixaron a balón parado de penalti, non? Entonces, ante eso ás veces é complicado, non? Pero en líneas generales, como te decía, pois estaría o medio partido distinto se somos capaces de aguantar máis esa diferencia dese 2-1 ou dese 3-2 no tempo, pois ao mellor ocurriría outra cousa, pero bueno, nunca o vamos a saber. Saía esta semana en prensa unha reflexión túa que me pareceu moi interesante, non? Falabas de que hai que asentar bases profundas antes de ascender, non? Pues só é correr cando un equipo baixa de categoría, pois que despois de varias tempadas na primeira división, como neste caso é o Pescado Rubén, que hai certa presa, non? Certa ansiedade por volver a subir canto antes. E ás veces pois, colabora un pouco o entorno, incluso os medios de comunicación, non? Tendemos un pouco ao cortopracismo, a ver as cousas desa maneira, dificulta un pouco esa marcha do equipo. A ver, eu creo que o meu planteamento desde o día 1 de agosto foi transformar o equipo, non? E transformar o equipo en que conozcan o que é o pueblo, en que conozcan o que é as circunstancias, de onde vimos e a onde queremos ir. Pero eso é moi bonito querer ascender, pero a mellor a realidade do descenso se fraguou en cando perde esa identidade, non? A identidade é que somos un equipo humilde, un equipo de pueblo que é grande en moitísimas cousas, pero que esa grandeza en moitísimas cousas non podes equiparar a outro tipo de grandeza, non? Entonces que nesa línea, cando renuncias a equipo humilde, traballador, sacrificado, cando pensas que non eres eso, aí veñen os problemas. Eu que lle faigo ver aos xogadores en todo momento é que somos equipo de pueblo, porque é a realidade, competimos contra outros escudos, como pode ser o Barça, contra outras cidades, como pode ser Córdoba, por exemplo, porque ven a miña mente, porque como pode ser Lugo. É dicir, ás veces o entorno non é objetivo co que é a Liga, non? Eu creo que o club noso é moi grande en canto a estrutura, en canto a apostar polo noso deporte. Eu creo que ten grandezas, pero esas grandezas nunca poden ir separadas do que é a humildade, un equipo grande, no que che digo, pero tamén moi pequeniño en outras cousas, e creo que o que eu lle faigo ver aos xogadores é que quero que eles interpreten, e con eso é moito máis fácil lograr objetivos. Cando a xente empeza a construir as casas polo tellado, un mal asunto, non? Entonces é o que eu en todo momento eu vivín como xogador, e cando renuncias ao que eres, porque é a nosa realidade, en outro equipo mellor outras realidades, non vale sempre a mesma receta, pero creo que os xogadores están concienciados deso, están partindo os cornos así literalmente por este escudo, non? E requiere, pois, eso, traballo, sacrificio, moito compromiso. En relación, pois, con iso que comentabas de asentar as bases do equipo, quería preguntarche por un xogador en concreto, Canteirán, novo, que, bueno, vendo o partido a título personal, gustoume moito a súa actuación por Elder, que fixo moito dano xogando de espaldas a portería, provoca ese penalti que se converte no 1-1, un xogador que está a medrar moito, dá asistencia tamén a Renato, moito crecemento grande de Elder nesta temporada, non? A ver, como che decía, antes o descenso, pois, para eles en general, para a base foi unha oportunidade, non? Como eu lles digo, quen lles iba a decir a eles fai anos que iban ser a referencia ou poder ser algo importante neste club, se houbera o manter esa categoría, pois serían un máis, non? Ahora están peleando por, como a todos, non? Que todos son importantísimos, pero o feito de entrar con 6 anos no club, e agora teñan ese peso, ese protagonismo, pero bueno, é unha cousa que Elder o sabe, ten que traballar moitísimo, porque esa regularidade é a súa asignatura pendiente. Eu falo moito con el, temos moita conversación no que é semana, exíjolle moito, e bueno, ele está a gusto, está contento, se un día lle pido xogar de cierre o fai, se un día lle pido xogar de pivo do fai, en ese sentido, pois, é consciente do que eu quero del, el tamén, bueno, igual que con Renato, con Colacha, con Pope, con Cora, cos máis novos, non, que son exigente con eles, incluso con Pitero, Nito e Nilsson, que están todas as semanas con nós, e creo que iso é a identidade do que debemos de ser. Cando renunciemos a iso, pois perderemos identidade, cando perdes identidade, pois non sabes o que vai ocurrir, non? Eu, que como te dicía antes, trato de que esa identidade, pois, a base é un reflejo, non? Pois a base, pois, está aí. Despois as cousas salirán ou non, pero a identidade, o que transmiten a alma, pois
o que debemos ter por bandeira. Despois o outro é máis fácil conseguilo, pero con identidade. Bueno, falando desas bases, Juanma, referíaste a 3 xogadores que temos aquí no estudio con nós en concreto, Anito, Vitero e Luismi. Imagino que un orgullo para o club ter a 3 xogadores coa selección galega sub-19, non? Sí, a ver, é un premio para eles, é un premio para o club, é un premio para todos os formadores que tuveron desde novos, e agora, pues eso, estás empezando a recoller os frutos, non? Está claro que en Galicia, pois, Burela é unha base de fútbol sala, e pues eso, o reflejo de que entre os mellores sub-19 pues teñas sempre a 3-4 xogadores, eso é un porcentaje moi alto, e despois eles ao mesmo tempo pues, que señan conscientes do que se lles presenta cando chega o precipicio dos 18 anos, non? Que ese proceso de ser xogador é difícil, é complicado, e que, bueno, que mentalmente teñen que estar preparados, e o que eles teñen xa moitas ganas, moito sacrificio, moito compromiso, e que en esa línea, pois eso, nun futuro moi cercano podrán ser xogadores do primeiro equipo. Juanma, moitas gracias por estar con nós, moita sorte. Vale, moitas gracias e unha aperta para todos. Unha aperta. Imos seguir agora co primeiro equipo feminino, antes de falar con Nito, con Vitero, mas con Luismi. 7-1, victoria clara, contundente do Pescado Rubén ante o Guadalcacín. Cilene foi a gran protagonista, con 3 tantos e unha asistencia desa clara victoria ante o cadro xerezano, debutante na máxima categoría. Julia Forsuk tamén estivo moi atinado no aspecto anotador, 2 goles, e Tai e Lara completaron a goleada do equipo local. Protagonismo tamén no partido para Camila Gadea, pois que disputou os primeiros minutos como xogadora do cadro naranxa. Así as cousas, pois na parte alta da división de honra, pois o Atlético non afrouxa, ganou en Móstoles 1-5 e segue líder con 34 puntos. A 3 tantos están o Pescado Rubén e a Universidade de Alicante, pois que tamén levou a victoria na complicada pista do Poio Pescamar. E hai un momentiño falábamos con Julio Delgado para que nos comentase pois como veo ese encontro contra o Guadalcacín. Julio Delgado, benvido a Xogo Bonito, boas tardes. Hola, moi buenas tardes. Bueno, que balance faz do encontro? Bueno, positivo, empezamos bien el año con una victoria. Y bueno, aunque la verdad es que el partido no fue del todo bueno de cara al juego, pero sí, bueno, nos mostramos contundentes de cara a empezar bien el año, y bueno, hay que ser positivo y bueno, sobre todo pensar ahora ya a partir de hoy en el Alcorcón, que va a ser un hueso muy duro. Bueno, o resultado é contundente, pero o Guadalcacín plantou bastante cara en Vista Alegre, non? Sobre todo, quizás todo 4-1. Sí, la verdad es que, como bien comenté en la previa, era un equipo que nos iba a apretar en media pista, que si bien es un recién ascendido, pero bueno, ejerce una buena presión, y eso unido a que no estuvimos bastante acertados en la finalización, pues bueno, de ahí que no pudiéramos abrir más el resultado y ir tranquilos un poquito más a la segunda parte, pero bueno, el equipo se mostró tranquilo, con un 2-0 se acercaron en el marcador, supimos reaccionar marcando el 3-1, y creo que ese resultado nos daba tal vez un poquito de margen y de tranquilidad para poder trabajar en la segunda parte. ¿Qué foi o que máis te gustou do equipo? Bueno, la verdad es que entraron las 10 jugadoras de pista a participar, me quedo con eso, que pudimos disfrutar de todo el equipo al completo, excepto Ana, que llevaba un golpe en la rodilla y bueno, no pudo ni hacer prácticamente el calentamiento. Entonces, pues bueno, me quedo con eso, con lo positivo, y sobre todo, pues bueno, que vayan adquiriendo protagonismo jugadores que, bueno, de cara al tramo final de la liga y a esta segunda vuelta que empieza dentro de 2 semanas, 3 semanas después del parón, pues bueno, que vayan tomando cuenta de que van a ser todas necesarias. Bueno, acaba a primeira volta na casa, de momento todo victorias en Vista Alegre, e parece que o equipo vai collendo tamén un poquinho de velocidade de cruceiro, non? Como se soe dicir, ao principio costoulle sacar os partidos da casa, algúns resultados pola mínima, pero nas últimas xornadas os 4 últimos partidos na casa, triunfos cómodos, todos por máis de 4 goles de diferencia, e algúns contra rivais como o Roldán. Bueno, la verdad es que sí, en casa nos estamos mostrando muy sólidos, es muy importante que no se escapen puntos de Vista Alegre, está muy claro para conseguir nuestros objetivos,
y la verdad es que bueno, ahora la segunda vuelta se antoja mucho más competida, porque bueno, vamos a recibir a los grandes aquí en casa. Es un hándicap con el que contamos positivamente, y bueno, pues yo creo que si seguimos así en esta dinámica, siendo fuertes en casa, pues bueno, vamos a poder mantenernos ahí arriba en la tabla clasificatoria y poder estar hasta el final. Imagino que moi interesante non só para os aficionados nese sentido, senón tamén para o propio equipo, esa iniciativa do club de programar seguidos os partidos do equipo femenino e masculino, non, Julio? Bueno, la verdad es que es una buena idea, nos coincide, y creo que bueno, pasar una buena tarde en Vista Alegre pudiendo disfrutar de dos partidos de la máxima, de la gran élite del fútbol sala mundial, pues bueno, la verdad es que cualquiera que pudiera estar el sábado en Vista Alegre desde las 4 de la tarde, pues bueno, hasta que acabó el partido del masculino sobre las 8:30 o así, pues bueno, creo que es, la verdad que es una iniciativa bastante buena. Xa adiantabas durante a entrevista, próximo partido na vindeira fin de semana, acaba a primeira volta e visita complicada á pista do Alcorcón, un dos grandes. Sí, no lo vamos a descubrir ahora, es uno de las grandes plantillas de esta liga. Está ahí arriba, también luchando por no descolgarse y por cada vez estar más cerquita de los primeros puestos, y bueno, va a ser un partido muy competido como son todos entre Alcorcón y Burela. Jugaremos el domingo por la mañana y bueno, pues vamos con la máxima ilusión de acabar bien la primera vuelta y bueno, como bien te digo, esperar esa segunda vuelta muy ilusionante en casa, recibiendo a todos los grandes. ¿Dónde pode estar un poquinho a clave dese encontro contra o Alcorcón? Bueno, es un equipo muy vertical, la verdad es que se maneja muy bien a la contra, tiene jugadores muy veloces, con mucha calidad técnica, entonces pues bueno, como creo que es la tónica en la mayoría de los partidos, creo que bueno, el adelantarse en el marcador va a ser fundamental, pero sobre todo también manejar las diferentes situaciones que se puedan plantear durante el partido. No creo que vaya a ser un partido de ida y vuelta, de un corre-calle, sino que bueno, creo que al final el equipo que se asiente mejor desde el principio en la pista, creo que tendrá mucho que ganar. Julio, moitas gracias por estar con nós, moita sorte nese partido contra o Alcorcón. Muchas gracias a vosotros, un saludo. Pois agora sí, imos falar cos nosos convidados, imos falar de fútbol base. Como dicíamos ao principio do programa, os tres xogadores da canteira do Pescado Rubén, Nito Pitero e o gardameta Luismi, participaron coa selección galega sub-19 na fase previa do Campeonato de España da categoría. Celebrouse en Cuenca. O combinado Irmandiño rematou o torneo invicto e acadou o pase para a seguinte fase da competición. Dato tamén interesante, só o Santiago Futsal aportou tantos xogadores como conxunto laranxa, pois o que fala un pouco da boa saúde da base. Bueno, rapaces, quen abre fogo, quen empeza? Pitero, por exemplo, que tal a experiencia? Ben, a miña é a segunda vez, porque o ano pasado non puidera ir, tuera unha lesión, e bueno, foi unha experiencia boa. Sobre o primer partido, pois contra Ceuta era un equipo, sempre é importante empezar ben o torneo. Ganar con unha victoria 8-2, non fácil, porque nunca é fácil nestes torneos, pero sí que a verdade é que Ceuta non era a máis floxa de todos os catro. Ademais abriche a lata, non? Sí, abrín o marcador. Abrir o marcador. Bueno, o seguinte partido foi Castela-A Mancha, 2-5. Luismi, por exemplo, o equipo anfitrión vos tocaba, non? Sí. Que quizá era un poquinho que tiña máis migas e máis complicado. Foi quizás o rival máis duro. Bueno, contra Canarias complicouse, pero foi máis cousa nosa que do rival. Contame un poquinho, como foi ese partido contra Castela-A Mancha? A primeira parte foi ben, empezamos 0-3. Despois, na segunda parte, meternos un gol, co tema da afición rival e tal. Bueno, fixos un pouco en contra o partido, pero conseguimos meter 2 goles. Eso sí, tiveron bastantes ocasións, pero non conseguiron alcanzarnos. Había moito ambiente no pabellón, polo que dis? Sí, contra Castilla-La Mancha, sí. No resto dos partidos estábamos casi solos. Bueno, nese partido tamén
Pitero, gol de disparo cruzado moi bonito que o vin nalgún resumen do partido. 5 goles metiche no torneo. Sí. Quedache aí a un de Abimael, non? Que foi o pichichi do torneo. Non sabía. Pois sí, da selección de Canarias meteu 6 goles. Bueno, 5 goles. Imagino que contento, non? Coa actuación. Sí, contento por axudar ao equipo e contento por individualmente tamén. Terceiro partido que vos deu a clasificación, Canarias 4, Galicia 4. Nito, que empezache ese partido como titular, que nos contas dese encontro? Bueno, foi un partido un pouco raro comparado cos demais. Confiámonos, empezamos ganando 2-0, creo, ou 2-1. E bueno, despois fomos relajando, pensando que eran un dos máis débiles dos equipos. E bueno, eles xogaron fuerte, seguiron atacando e tuveron a fortuna de meter un empate ali, pero bueno, pudemos pasar igual. Aí, nese partido, valíamos co empate, non? Eles tiñan que ganar, vos non sei de goleada ou... Non, tiñan que ganar por un gol. Por un gol xa bastante. Sí, porque Ceuta ganou a Castilla-La Mancha. E a ganar Ceuta Castilla-La Mancha, pois Canarias con ganarlos se pasaba. E tuveron a punta. E con ese 4-4, como viviste os últimos minutos? Jodidos, a verdade. Pero foi máis culpa nosa que xogamos, foi o peor partido do torneo que fixemos, Cando vos meteron o 4-4? Faltaba pouco para o final? Non, ao empezar a segunda parte, así aos 5 minutos creo, meteron os 2 seguidos. 2 roubos, 2 contras, 2 goles, así seguidos. Empataronse a 4. E despois xa tuvemos nós ocasións para meter o 5-4 e nos metimos, non os aproveitamos e ao final, pois, eles puderon meter o 5-4 que pasaban eles. Así que un pase sufrido logo. Ao final, sí. Bueno, unha pregunta para os tres. Quen vos sorprendeu máis tanto do vosso equipo como de outros equipos? Que promesas vos chamaron máis a atención no Sub-19? Do noso equipo ou de... Tanto do vosso equipo como de outros. A min do Castilla-La Mancha gustou o meu pivot, número 3 creo que era. Gustou, aguantaba ben, giraba. A min ese é do Moprisala, creo, gustoume ese xogador. Luís Minito. Bueno, a min do noso equipo, a min gustou moito como xogou Alberto, un xogador Santiago, que é juvenil de primer ano, e que a min gustou moito como xogou. Pensei que non era así, tan bo, tan... E bueno, deu bastantes minutos e fixo moi ben. Luís, algún porteiro que che chamase a atención? A mí, máis que nada, o equipo en xeral, que supemos dar un paso adiante, xogar en equipo e sacar os partidos fáciles, a excepción do último, que por temas de cansancio e tal, pues bueno, acabou se complicando. Sí, porque foron 3 partidos en 3 días, non? Sí, máis o entreno do día anterior. Mais o entreno do día anterior e a viaxe, sí, hasta Cuenca. Un palizón. Bueno, cal é o seguinte paso agora, despois da fase previa, cando o campeonato, a fase final, digamos? Non sabemos aínda. Non hai data. É dentro de 3 meses, máis ou menos, pero o sitio ainda se sabe. Unha das 4 que pasamos. Galicia, Cataluña, Aragón ou Madrid. Un deses sitios ten que ser. Aragón, Cataluña, Madrid e Galicia, os 4 chamados a pelexar por ese título. Que en vedes un poquinho como favoritos? Eu ningún. Calquera dos 3, se están aí por algo, é porque mereceron e porque son bons. Calquera dos 3 pode ser un rival moi duro. Eu, polo cos que tuve o placer de xogar, o que máis forte vexo é a Cataluña. Eu opino o mesmo que Luís Mito. Cataluña pode ser. Formato semifinales, liguilla, como se chama? Semifinales e final, non? Non sei se hai terceiro ou cuarto puesto, pero semifinal e final. Bueno, outra preguntiña para os 3. A ver como vos definides, como son os vosos compañeros, como xogadores, como persoas. Como a Pitero para Luís e para Nito, que nos podes contar del? Pois Pitero, a ver, é un gran xogador, dos millores da súa categoría. E bueno, meteu os seus goles no torneo e tal. E como persona, xa o vedes. Moi bon chaval. Que cualidades ten, así como futbolista? Onde xoga, máis ou menos, como se desenvolve? Bueno, creo que é un xogador que pode xogar de todo. Ala, cierre, pivot, ten moito gol cando xoga arriba de pivot, e pois a hora de defender tamén é un toro tamén. Que rouba calcar balón, igual, pode xogar de calcar posición.
Moi ben, pois para evitar máis Luismi, Nito, como é que nos contades? É un xogador moi completo que sempre dá todo o que pode, fai xogar o equipo. É un xogador que fai xogar o equipo, axuda o equipo. Asistencias dá moitas. Non, é un xogador que fai xogar o equipo. A liña tamén. Non, fai xogar o equipo, é moi completo, que tamén pode xogar en menos así de pivot, que xoga menos de ala de cierre, pode xogar perfectamente. O guardameta que nos contades aquí de Luismi. Moi ben, foi mellorando cos anos. Salvounos para un penalti cando estaba o partido así tenso contra Castilla-La Mancha, moi importante. Contra Castilla-La Mancha. Que resultado era máis ou menos? Creo que 4-2 ou así, pero quedaban 2 ou 3 minutos e a perfección estaba apretando para o penalti que nos prácticamente deu noso partido. Que nos contas, Nito, do teu compañeiro? Tamén podes contar así cousas como... Bueno, se é bromista, se é... Bueno, é un chaval moi tranquilo. Moi tranquilo. Moi tranquilo. Moi sereno. Bueno, de cara a ser porteiro, pues, para min é un dos mellores. Porque levo moitos anos jugando con ele. Bueno, a min dame moita confianza cando está na portería. Suele parar todo. Porque destaca un pouco polos reflexos, por la colocación. Todo un pouco, para min. Todo un pouco. Non me falta nada. Moi ben, vexo que sodes vos compañeiros, falades ben uns dos outros. Bueno, combinades o equipo juvenil de División de Honor co primeiro equipo, algunhas convocatorias. Como vai ese juvenil A? Vamos cuartos. Estamos aí, estamos a 3 puntos dos primeiros, e xogan ahora primeiro contra segundo, primeiro contra terceiro este jueves. Dependendo de como queden, pues vamos polleros máis cerca, máis lexos do primeiro, máis cerca do segundo ou terceiro. Esta fin de semana contra quen xogades? Narón, en Ferrol, creo. Creo que sí. Bueno, unha última pregunta no teu caso, Pitero. Hai unhos aniños convocatoria da selección española sub-16, creo que era, non? Sub-17. Sí. Poñedes que era sub-19, pero era sub-16. Éramos todos 16, 15 anos. Como foi aquela convocatoria que nos contas? Foi unha experiencia moi bonita que non me esperaba, estaba no colegio cando me chamaron e non esperaba para nada. Foi despois da primeira vez que fui con a selección sub-19, que foi de primer ano, e despois dese torneo, pues, a alguén lle gustaría que me convocaron para a convocatoria. Unha experiencia moi bonita e ojalá poder volver a repetila. Algún xogador que compartiras convocatoria que ande por aí pues, destacando na élite? Bastantes que conozco, sí. Bastantes. De Madrid, por ejemplo, hai 3 que conozco que foron comigo. De Cataluña non sei, e de Aragón hai outro xogador que tamén foi comigo. Dos que pasaron, sei, 4 ou 5 foron comigo a esa convocatoria. Bueno, Nito, Pitero e máis Luismi, un orgullo para o Pescado Rubén, tamén para Burela, pois que defendades a camisola da selección, é un placer tervos aquí. Igualmente. Moitas gracias. Pois imos acabar o bloque de fútbol sala falando dos resultados da base do Pescado Rubén. O filial femenino pois ganou na pista do Concello de Begonte 3-4. Os xuvenís nin o A nin o B pois xogaron precisamente por ese campeonato de España sub-19. En cadetes o A perdeu na Coruña fronte ao Club de Mar 4-3, mentras que o B perdeu co Concello de Guitiriz 2-4. En infantís, triunfo do infantil A fronte ao Lumière Lucense, e o B volveu cun punto de Ribadeo. O Alevín colleitaron os alevíns 2 derrotas. O A perdeu na pista do Hércules Fútbol Sala, o B cedeu contra o Ribadeo. En Benxamíns, victoria do Castrelo no enfrontamento ante o Benxamín A, e o B gañou ao Ribadeo Fútbol Sala por 0-4. Os prebenxamíns perderon 3-1 diante do Xove. Imos acabar o programa de hoxe falando de fútbol. Resultados tamén, repasamos brevemente. O prebenxamín do Porto de Burela gañou por 9-4 ao Vilalbesá. Os bureleses colócanse líderes tras esta victoria. En Benxamíns, Porto de Burela 4, Vilalbesá 0. O Benxa sigue líder da Primeira Norte. En Alevíns, Porto de Burela 3, Vilalbesá 3. Cuarto punto do curso para os discípulos de Ramiro Chaves.
meritorio punto diante do segundo clasificado. En segunda autonómica, victoria da Sociedade Deportiva Burela no campo de Iberia, nas Valgas, por 1-2, os goles de Marcos e de Javi Celes, que marcou o seu terceiro tanto en dous partidos. É a terceira victoria consecutiva para o conxunto verde, que suma 6 partidos en perder e 14 dos 18 últimos en disputa. Creo que xa temos ao outro lado do teléfono a Abel Hijo, o adestrador da Sociedade Deportiva Burela. Boas tardes, Abel, noraboa por esa victoria. Hola, moi boas tardes. Contanos como foi ese partido contra o Iberia. Bueno, foi máis ou menos xa sabíamos como xogaba o Iberia, xa de, bueno, pues de enfrentarlos na primeira volta contra eles. Bueno, penso que o equipo rendeu a un nivel bastante alto durante os 90 minutos. Tuvemos un pequeno baixón, así que perdimos o control do partido, pero bueno, en general, pues o equipo penso que dominou en todo o tempo o partido, controlouno, puxemos 1-0, 2-0, tuvemos varias ocasións para sentenciar o partido, bueno, mira, ao final meteronos un gol non falta, non despiste noso, bueno, eles intentaron nos apurar un pouquinho máis, pero bueno, o equipo non se meteu atrás, aprendimos ben. Bueno, unha mostra de fortalezas, como dicía, 6 partidos sen perder, e sobre todo un dato que chama a atención é que, bueno, pues é necesario para os equipos que queren estar arriba. Terceira victoria consecutiva a domicilio, fora da casa. Ganastes a Cospeito, Ourola e San Miguel. Imagino que é moi importante ter esa fiabilidade, non? Sí, pero como dixen estas últimas semanas, pues eu vexo ben o equipo, non? Tuvemos aí un pequeno traspiés aí o día do Ropa na casa, nos deixamos empatar, pero bueno, o equipo viene nunha dinámica positiva, non? Traballaba ben, os domingos ou os sábados, pois o equipo respondía ben no campo, bueno, o que temos que facer se queremos estar aí arriba é seguir esta línea, non regalar puntos, e bueno, nestes campos nos campos onde se consiguen eses puntos necesarios para ascender, non? Xa que contra os equipos de arriba máis ou menos sempre te utilizas un poquinho máis, sempre das un poquinho máis do que podes, e por eso te digo que nestes campos dos equipos de a zona media ou por aí é complicado conseguir puntos. Bueno, a ese de Burela que está nun bon momento, perdón, e os rivais que tamén empezan a fallar, non? Que no caso do Guitiriz estaba intratable, primeira derrota do curso na casa contra o Meira, non sei que importancia lle das, pois, a esa derrota do Guitiriz. Home, a ver, o que estaba claro é que en algún momento tiña que chegar a primeira derrota, non? Que pasa que, bueno, nadie esperaba que fora contra o Meira, non? Era máis posible que chegara contra o equipo da zona de arriba, non? Que estamos aí arriba. Pero bueno, mira, o fútbol é así, nosotros os demais equipos estamos arriba, tamén deixamos puntos con equipos de abaixo. Entonces, bueno, nada, o que temos que fazer é pensar en nosotros, é seguir nesta línea, que seguramente que se seguimos así, seguramente que en poucas jornadas estaremos nas primeiras plazas colocadas. Bueno, vindeiro partido na casa contra o Pol, que é un rival da zona alta. Sí, a ver, o que está claro que ahora, bueno, pues xugamos co Iberia, que, bueno, é un derbi sempre complicado. Agora ven o Pol é máis o Folgueiro, dou na Marosa. Como digo eu, temos que facerlo fuertes na casa, non? Son dos rivales directos, os cales, pues, bueno, temos que, xa te digo, intentar ganar, sumar os 6 puntos, e xa non son os 6 puntos, que está un poquinho máis deles, non? Entonces, por isso digo eu que o importante da segunda volta que temos casi todos os partidos da zona de arriba temos na casa, na Marosa. Entonces, espero que eso seña un punto formoso. Bueno, Abel, pois moitas gracias por estar con nós, que haxa sorte nesa pequeniña Costa de Xaneiro que tedes que subir contra o Pol e o Folgueiro, como dicías. Vale, moitas gracias a vosotros. Pois con estas declaracións de Abel Hijo, con estas opinións sobre o partido contra o Iberia, recordade victoria da AS de Burela, concluímos o programa de hoxe. Como sempre, moitas gracias por estar aí, por a vosa atención. Emprazamos o xoves, mismo día, a mesma hora, 8 da tarde, 107.7. Estaremos aquí de volta con máis deporte en Xogo Bonito. Radio Burela, 107.7 FM.